Proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do Partido Popular relativo ás denominadas vivendas de mestres. Exposición de motivos. En setembro de 2017, este Grupo Municipal puso enriba da mesa a problemática situación das viviendas escolares, sendo a nosa proposta adaptar polas subvencións case no 90% que a Xunta de Galicia está concedendo para a rehabilitación das vivendas de mestres. De dita proposta saiu o acordo da creación dunha comisión formada polos tres grupos políticos integrantes da Corporación Municipal nese momento. Dado o tempo transcurrido, sen miras de comenzar a arranxar a problemática das vivendas escolares e vendo como día a día o deterioro das mismas é ainda maior, como o número de persoas que os ocupan tamén e como os problemas que acarrean ditas ocupacións vense agravados, faise preciso unha intervención urxente no asunto, comenzando pola creación dunha nova comisión que xunte esforzos para intentar solventar o problema, ofrecendo a total colaboración no arranxo do mesmo. Por todos os postos anteriormente, este Grupo Municipal propón a la Corporación a adopción do seguinte acordo: a creación dunha comisión formada polos grupos políticos con representación na Corporación Municipal, podendo incluir na mesma as forzas e corpos de seguridade do pobo e a calquera outra xente social que poidera ser de interés para a mesma. Estamos totalmente de acordo con esta moción, nos vamos a votar a favor, evidentemente. Como falamos aquí outro día nas comisións, ustedes saben perfectamente o problema. Para mí, ahora mesmo, o día de hoxe, que non ten solución directa, nin competencia directa só o Concello. Eu creo que aí teñen que intervir máis administracións, porque temos un problema social moi grave e que evidentemente o Concello só, sin axuda da Xunta de Galicia ou Diputación, eu creo que Xunta de Galicia, porque evidentemente digamos que a copropietaria desas vivendas, bueno, sí, é dicir, non lo vexo así, non vou entrar a discutir ahora aquí eso, porque, bueno, vostede ten a súa opinión, eu teño a miña, o asesor xurídico ten a súa, evidentemente, sabemos como está o tema. Pero que levar un consenso, non? Bueno, entonces, por a nosa parte, evidentemente, estamos a favor de formar esa comisión, para que se esclarezca moitas cousas e se vexa realmente que o problema non ten fácil solución, vale? A non ser que se chegue a un desahucio puro e duro nun xulgado e que interveña Garda Civil, Policía Nacional ou quen sexa. Os mecanismos está dicindo que hai. Eu digo que sería, vamos a ver, eu pola información que teño, a única solución sería un desahucio. Por precario. Entón, eu creo que deixar ahora debaixo dunha ponte a non sei cantas familias hai ali, vale? Registradas 12. Ustedes saben como es. Bueno, o último informe que nos temos de servicios sociais son 12. Pero no informe ese, creo que do que falaba era de persoas tratadas aquí, non? Claro, porque vostede decía... Pero eu digo aí, pero cantas familias hai pensadas? Claro, vostedes decían que non podían facer outro informe de outra maneira, porque de feito no seu momento eu lle dixen, bueno, este informe é incompleto, é que non son usuarios de servicios sociales, entonces, se non son usuarios de servicios sociales non temos outro mecanismo para saber canta xente vive ali, cales son as súas circunstancias persoais de cada un deles. Bueno, entra nas vivendas a facer ese informe? Non podes. A única forma é listar o descenso e dicir que, mira, ali hai X familias, eso sabemos. Cantas hai? Pero pouco máis. Eu non sei, 50 e pico familias hai? Sí, eu creo que 50, me parece. E usuarios de servicios sociais hai 12? Creo que sí. E 50.000 vivendas ocupadas? 50 e pico persoas? 50. Familias, non referíamos a Dixo 50.000. 50 e pico. 50 e pico. Creo, repito. Familias? Eu creo que sí. E só son usuarios 12? Persoas ou unidades No, familiares? eu creo que son unidades familiares. Confirmo no momento. E só son usuarios de servicios sociais 12? A ver, pues, estábamos xa... Non quero dar datos, confirmo e fixo. A ver, sei que hai máis... Creo que anda por aí o tema. Bastantes máis de 12, pero bueno, tampouco pensaba que houvese tantas. Familias? Si, sei que había máis de 12. As 4 primeiras vivendas das maestros son 5 primeiras. Aí sabe que o problema non está aí. Non, pero
son das vivendas, que Vale, hai cinco. sí, usted incluye eso, vale, Claro. pero bueno. Si esas son 5 familias. Ainda así, non Y pensaba que después- hubiese tantas, ¿no? Sí, sí, porque en cada bloque de edificio hai arriba e abaixo. Sí, hay. Hai 3 arriba e 3 abaixo, me parece. O sea, Es que eso no se sabe ni cómo está. Bueno, por lo menos, no tengo. no, pero sei que as pateei todas porta a porta. Sei que hai ali. Hay tres arriba, tres abajo. Sí. Sí, claro. Que están todas ocupadas. Entendo que sí. Entendo, bueno, agora mesmo non ando por a vista, pero entendo que sí. Entendo que sí. Todos sabemos que este é un problema social tanto para os que están vivindo como para os que están no entorno das vivendas escolares. Eu estive con vostede na reunión que tivemos en Educación, onde estaban representantes da Asociación de Nais e Pais, onde estaba a anterior directora do colexio, tratouse o tema do transformador, que, bueno, escoitei outro día na radio, que por fortuna van a retirarlo do sitio, están estudiando. En principio vaise solucionar o tema da centralización dos contadores, que é o cuadro de contadores, que ahora mismo nós impusemos para prevenir un aillamento exterior un pouco máis avanzado para que non houbera problemas. Ese, en principio, vai solucionar inmediatamente, cuestión de un mes, pode ser. O do CT, o transformador, é outra xestión que fixamos dentro do equipo de goberno, vai levar un pouquinho máis de tempo, pero si se iniciou xa co proceso todo, ten que soltar unhas autorizacións á industria, me parece que é, está en camino, pode levar, a mellor, non digo que o ano que ven, cando inicio o colexio, que estea retirado, porque é unha obra máis complicada e de un custe bastante elevado. Claro, ese é o camiño que se leva a moitas cousas que teñen que ir dentro do Concello, como que se expuxo anteriormente. Sí. Pero, retomando o tema das vivendas escolares, planteáballe que hai un problema social, tanto para os que están vivindo como para os que están no entorno, porque aquelo está nun completo deterioro. A maiores temos un problema que eu considero que xa empeza, eu non son arquitecto nin aparellador, pero estou seguro que, dada a data de construcción, e non sei a calidade na que se fixo, pero seguramente estemos xa falando dun problema estructural, ao mellor non está dun posible derrumbe. Non te creas. Non te creas, digo, porque moitas foron reformadas. Sí, eu sei que algunhas foron reformadas interiormente. Bueno, Interiormente, e exteriormente. E exterior tamén. Coberta, me refiero... Vale, pero non nun entorno de Facebook que temos agora mesmo ali. E despois, bueno, o cuidado xa que o mismo que lle poña cada un na súa vivenda. É certo que desde o Concello, os diferentes alcaldes, e digo isto con conciencia, con unha boa intención social, de querer axudar aos nosos retornados, se les concedeu unha vivenda para que se instalaran en Negreira, para que fixeran a súa vida familiar aquí e desarrollaran esa mesma vida no noso Concello. Pero é certo que obviaron algo moi importante, que era un regulamento sobre esas vivendas, é dicir, abriuse a porta e meteronse aí e non houve máis control e máis historia. Cal é o problema? Que non quero dicir un efecto chamada, pero si é certo, porque así xa o dixemos o ano pasado, cando foi, me parece, a comezos da legislatura, que houve xente que non estaba de un xeito legal ocupando esas vivendas, de un xeito legal por riba dos que xa están. Nós non falamos dun desaloxo masivo, nós o que falamos é que hai espacios, que hai terreos. Na educación, eu sei que vostede, co representante de educación, tiramos os trastos respecto a quen tiña que ter, a quen tiña que levar a primeira... Sí, no, pero máis que eso, quen tiña que levar a primeira pauta para dar pé a que todo isto se camiñase a un bo objetivo, non? Nós o que propoñemos, e o que dixemos a varias veces, é que dentro de un estado de entendemento e convivencia cas familias que están ali, primeiro o que temos que saber é cantas familias hai, eso está claro. Cantas ocuparan, cantos levan anos vivindo aí, e cantos empezaron a vivir agora de repente sin que houbera control do Concello, porque se vostede me di que aquí non están censados, entonces eu mañá chamo a un amigo e digo, vai para ali, métete na porta, se está aberta, tira dalle unha patada, que xa está, que non hai ningún problema. E nos metemos a sensibilidade que estamos a día de hoxe co tema dos ocupas. Eso lo facendo moitos anos. Sí, yo sei, podemos entrar en máis detalles, pero bueno, creo que non procede soltalos públicamente. Pero sí, nós o que queremos é que se arranque con eso, que se arranque con... e vamos na man, vostede non vai estar só. Estou seguro que a mellor outros grupos políticos que agora mesmo están aquí, pero que non teñen representación como concelleiros, estarían dispostos a facer o mismo.
sempre, insisto, dentro do entendemento con esas familias que levan moitos anos aí vivindo, porque non estamos falando agora de colleros polos brazos e plantalos debaixo dunha ponte como vostede di. Haberá que buscarle unha solución. Nós temos uns servicios sociais. Eu creo que os servicios sociais son os que mellor os poden orientar. Eles son os profesionais, os que mellor nos poden orientar que poderíamos facer con esas familias, onde se podrían ubicar en algún momento determinado para que se adecentaran esas vivendas, polo menos na parte exterior, que se fixera un entorno agradable e que se regularizara esa situación. Non estamos falando de alugueres sociais. Alugueres sociais non significa que estas familias ahora se vayan a cobrar 300 euros por unha vivenda. Hai que entender as necesidades económicas que teña cada un desas familias. Un aluguer social pode ser tan simbólico como un céntimo, como 50 euros. Sí, señor alcalde, pode ser simbólico. Pero do que se trata non é un importe. Non é que o Concello vai a recibir cartos agora polas vivendas, non se trata do importe. Do que se trata é de que exista unha especie de contrato, que exista un contrato onde o Concello realmente sexa o dono, porque senón, se miña nai vive nunha vivenda escolar, eu automáticamente vou a ser herdeiro nunha propiedade que me chego así do aire. Eso que non pretendemos tampouco. E, insisto, o que sí tamén queremos é que dentro desas posibilidades se faga unha vivenda para unha emerxencia social. Unha emerxencia social significa pois que a un veciño do noso pobo, do noso concello, que lle arda a casa, que teña algún problema na súa vivenda, que se quede de repente da noite para mañán, e iso seino por experiencia profesional, seino que te quedas na rúa e ao mellor que a roupa posta, que exista unha vivenda para que o Concello poda botar man dela e reubicar a esa familia ou a esa persoa en concreto, quen sexa, durante un tempo, mentras non se lle arranxa o que é a súa propiedade. E iso creo que nos parece moi interesante. E é certo que dentro do conxunto das vivendas escolares, nos reiteramos que é algo que levábamos xa no noso programa, lo comentábamos, a necesidade dun aulario infantil, e queremos que hai espacio para que se poida facer nesa zona. E insisto, o problema non é social solamente para os que están vivindo ali, sino para todos os que nos están trasladando continuamente queixas, unha detrás de outra. E aí, vostede sabe perfectamente cantas cousas podemos abarcar en ese ámbito. Eu que sí lle pediría, señor alcalde, que este tema o tomemos con actitud, porque non sabemos tampouco hasta cando estas subvencións, casi do 90%, van a seguir sendo efectivas. Que se mirase con detenimento o tema, non sabemos que o IBUS ten incluso en Negreira unha vivienda bonificada, o traslado das persoas, é dicir, que temos opcións, que tomamos en serio este tema e que nos poñamos, xa lle dixo o meu compañeiro, xuntos, nos iremos onde faga falta, onde vostede nos pida, para que este tema o podamos chegar a arrasar. Creemos que é importante. E outro orden de cousas, ese cambio dos contadores, porque sí que sabemos que hai contadores destas vivendas que están incluídos, que están metidos, o sea, xente que está pedindo a luz no colegio. Ese cambio afecta ya a esta xente que vive nas vivendas? O sea, vais a poñer a cada un contador, entonces? É un traslado de centralización. É dicir, no cuadro de centralización dos contadores do colegio hai 22 contadores. O que se vai facer é trasladar dali ao exterior, para sacar o problema de dentro do colegio. Igual que o CT de transformación, que, repito, vai levar máis tempo, está no baixo do patio coberto, o que se vai facer é trasladar ao exterior ese CT para sacar todo tipo de perigos do que é o patio interior do escolar. O sea, que os contadores, esos 22 contadores, van a continuar exactamente igual. É o que fai Unión Fenosa, o que fai sacar dali, e nós, evidentemente, dentro do Concello, nos prestamos a colaborar, evidentemente, para agilizar o máximo posible o tema, incluso ofrecéndonos a realizar a obra civil de canalización ou eso que houbera que facer para dar, digamos, alimentación a ese cuadro de centralización, ou ben dentro do exterior ou ben dentro do interior do patio, por algún tipo de canalización que haxa que facer. E onde se vai colocar? Según o equipo técnico de Unión Fenosa de Distribución, que se trasladou hai 2 semanas aquí ao centro, a posibilidade máis fácil, máis doada para, digamos, acometer ese traslado
e eles poden dar alimentación a ese cuadro de centralización e ao lado onde están os contenedores de basura e eso, porque está precisamente ali unha arqueta de Unión Fenosa que daría unha alimentación ao cuadro de centralización e creo que temos que fazer unha zanja, unha canalización toda para dar servicio e conectar esas salidas dos contadores que van ás vivendas, que teríamos que acometernos, que está dentro do colexio, na outra arqueta que está dentro do patio ali abaixo diante do pabellón máis ou menos. Eso nun futuro podería causar algún problema a hora de fijar ali, nesa zona? Non, porque ele vai na zona que era de, bueno, exterior do colexio, pero ali naquela simplemente no traslado de cuadros contadores. Bueno, en principio se sufriu unha modificación, quedaban de pasarnos confirmación oficial de o diseño que viñera aí precisamente, pues, a de Fenosa, que nos dixera como, donde e cando facer todo. Esa colación, por aquela reunión que tivéramos, usted lembrase que houbera un problema de que non verán marchar a luz dun xeito inapropiado, pois un usuario das vivendas entrou para subir un machete ou algo así, térmico, con risco de electrocución ou incluso se agora a entrada no recinto. No, pero ali saben perfectamente, o personal do equipo directivo do colexio sabe que ali o cuadro de contadores era manipulado. Sí, por eso día tras día, semana tras semana. Sí, deste xeito se soluciona eso. Esa pregunta, Bueno, eu non podo responder. Tamén agora fixemos digamos unha estrutura para illar o máximo posible. Por eso yo digo. Por de momento non formaría nada. Os días non notificaron que se rompera nin o pecho, pero... Por eso yo digo. xa. Quedamos os dous aquí a turnos vigilando aquilo. Outra cousa, claro, se o manipulan ali fora tamén... Eso engada a todo o que le vamos a decir. Vamos a ponerlo fora. Tamén eu engado que aquel día falamos ali na reunión, que dende o xefe territorial de Educación lle notificara as 5 primeiras vivendas unha cartiña desafectando esas vivendas e a día de hoxe siguen estando esos propietarios nesas. Sí, pero eso é moi difícil. Porque non son propietarios. Como? Non son propietarios. Bueno, pero, quer dizer, eles desafectaron, vale? Simplemente é a discusión que eu tiña co xefe territorial. É moi fácil desafectala simplemente non mandarle unha carta. Sí, pero siguen estando ali. Quen nos bota ahora dali? Pero o xefe territorial tamén lle dixo, señor alcalde, vostede actúa e nos vamos detrás. Sí, home, claro. Vamos da marcha. Votándoos. É dicir, eu teño que votaros ahora dali. É dicir, ele desafectos. Pero nos mandándolle unha carta. Non. Sí ou non? Pois sí ou non? Ele desafecta mandándolle unha carta. Claro, pero 2 anos despois siguen aí. Claro, pero volvemos... Ahora vai o alcalde e voto fora. Si que era o o que alcalde dicía. non, o concello. Bueno, vale. Non é usted, non é o concello. Bueno, o nombre vai É o que representa. O nombre vai meu, como alcalde do Pero... concello, evidentemente. Teño que levar ali, pues, para desalosar esas 4 ou 5 vivendas, pues, a Policía Local, a Guardia Civil ou a Policía Nacional. Sí ou non? Sí, y... Vale. No, perfecto. Solo que... No. No, sí. É certo que se eu son un maestro, e o digo con todos os respetos, porque se eu son un maestro e a mí no seu día me entregaron unha vivenda escolar e eu teño a posibilidade de vivir ali e me mandan unha carta e me dicen como, estes de aquí non se moven, que tampouco, evidente, eu tamén faría o mesmo. En esa situación, vamos, agora hai que buscar esos mecanismos legales. Por lo menos a Jefatura Territorial mandou unha carta para que desafecte, porque como non é propietario, non pode facer outra cousa. Bueno, o de propietario non estamos... E non ten legitimación para facer outra cousa. Estamos no dilema de ser, o de propietario non. Miramos alguna vez si a nombre de quen estaban inscritas estas vivendas no registro da propiedade. Mirouse alguna vez. Pois ahora mismo non lle podo contestar esa pregunta. Estas vivendas están inscritas a nombre do Ministerio de Educación. Ministerio de Educación. Que no seu momento pasaron a... Despois pasou no Consellería... No, Consellería de Educación. Pasouse ao Concello. Pasouse ao Concello. Señor Fernández. Pasouse ao Concello. Hai que distinguir ben que non é a mesma situación desas primeiras viviendas, que son profesores con outras circunstancias, que non ten ningún problema en abandonar as viviendas, pero, bueno, por razóns que non coñezo eu, porque non queren, non se dignan a abandonarlas, que non entendo moi ben tampouco. Hai que distinguir esa situación, aí sí que se podría ir máis pola lei a ver, estudiar a situación, non é o mismo as circunstancias sociais dos outra xente, porque esta xente sí que ten medios, por eso tamén non entendo.
E, bueno, se lle causa... Perdón, Sí. a ver, eu non entro se ten medios ou non, non? Eu entro no que a lei os ampara ou non. Bueno, pero hai que averiguarlo. Bueno, vale, pero a información que falo é por parte da asesoría jurídica, repito, eu non opino do que non sei, non? Si... Eu non sei os medios que ten cada un, ni moitísimo menos. Bueno, Pero que diga as asesorías jurídicas? Que non temos competencia? Non, que teñen os dereitos adquiridos esa xente que están E que non hai maneira de solucionar o tema a pesar de que teñen os dereitos adquiridos? Eso non te dixo asesor jurídico? Non sei. Pero, Perdón. bueno, se lle causa... Tamén lle digo, se lle causa moito trastorno poñer o seu nome, poña o meu, parece o meu que a mí dá igual. É verdade, se é por poñer nombres, que van, tamén poña e que vai o meu nombre a carta. a ver si agora me vai preocupar que teña a ser vostede alcalde. Bueno, eu teria preocupado, que estou aquí na retaguardia. Está visionado. Que se me escapa agora se me escapa agora o tema que estábamos falando das vivendas sí, sobre a legitimación o que non falamos é de votar os por fora. No, e vostede creo que me expliquei antes, creo que me expliquei, e se nos entende a nosa posición. E máis, desde os veciños que están ali, esas vivendas, pois evidentemente teñen as súas preocupacións, non? Porque se van a encontrar nunha situación que se lle pretende regularizar, pero con medo a que queden na rúa. Nós non pretendemos eso. E o que si le vamos recordando é que a Consellería de Educación está sacando unhas subvencións para a rehabilitación de vivendas. En outros concellos tiveron a fortuna de que non tiñan problemas de ningún tipo desta índole e meteuse a excavadora e quedaron os terrenos para o concello onde se construíron prazas ou incluso se construíron vivendas sociales. Vivendas sociales, e hai exemplos de varios concellos. Hai exemplos de varios concellos. Se construíron vivendas sociales, co cual estaríamos falando de sacaros un tempo e a mellor reubicaros. Eu creo que tiñen que empezar por aí. Primeiro construir vivendas sociales, reubicar a eses veciños e despois, bien, vale? Creo que hai que empezar por aí. Por eso falaba eu antes de que temos que ir da man da Xunta ou outra administración que empece a casa por a cimentación. Non primeiro limpiar e despois saber onde facer, onde nos meter. Eu creo que temos que empezar por aí. É dicir, pois hai que a mellor construir unhas vivendas desas, reubicar a esas familias que o necesiten, que teñan dereitos, que o necesiten, e a partir de aí tirar o que haxa que tirar. Pero para eso non fai falta facer vivendas sociais. E logo? Por eso, bueno, porque temos pisos no noso concello que podemos facer ese uso durante un tempo determinado que dura a rehabilitación das vivendas. vostede o dixo, Eso non fai falta ahora decir a Xunta, temos que construir vivendas sociais para reubicar esta xente. E nos entendemos que esa xente hai que reubicarla, e iso que quede por diante. Así como se dice antes, que hai o IGUS ten algún piso en Negreira que está bonificando para persoas sin recursos, tal, que se está utilizando, eso mellor habría que solicitar algún máis para alguna, o sea, habría que ir mirando caso por caso de cada persona que viva ali. Non fai falta pedir a Xunta que faga unhas viviendas sociais cando vamos, o que queremos é facelas aí, porque xa temos o terreno e xa temos a construcción. Hai que rehabilitala. pero mire, para que carlle o medo ao corpo aos que están vivindo naquela zona que leva moitos anos e como ben dixen nunha boa intención social dos alcaldes anteriores que obviaron esa parte de regularizar a situación de todos estes veciños que están nesas vivendas, ou eu polo menos non estou falando de derrubar, estou falando de restaurar, de aproveitar as que están. Eu non quero decir vamos a quitar a estas familias e metémolas fora. Estou falando de restaurar as que están e regularizar a situación de todas esas vivendas, aproveitando as subvencións da Consellería. Aí sí que tenemos que chegar a acordos, negociacións, o que sea, chamaremos as portas que nos fagan falta, e entre todos creo que podemos encamiñar. Como decía outro día, isto é algo que se trae desde moito tempo, como moitas cousas, señor alcalde, se trae de moito tempo, pero por lo menos que este sempre arriba da mesa, pero que vayamos que intención de querer facelo. Algo máis? Poderíamos seguir, pero vamos a deixar. Seguimos despois. Pasamos a votación, señora secretaria. Votos a favor? Apróbase a proposta por unanimidade.